Acabamos de escoitar o tradicional discurso de Noiteboa do rei Filipe VI. Apelou á convivencia democrática no 50 aniversario da transición. Falou da necesidade de diálogo, de compromiso e de exemplaridade no desempeño do conxunto dos poderes públicos. Que permitió consolidar las libertades democráticas. Localizan no monte de Sober un menor e a súa nai. Tiñan unha orde de busca en Alemaña. Os axentes atopáronos así, vivindo en condicións infrahumanas, agochados nunha tenda de campaña camuflada. Os veciños alertaran de que se movían nunha furgoneta sen placas. E a xa bautizada como Tarde Boa consolídase como unha cita ineludible antes da cea de Noiteboa. Dende o mediodía, rúas e prazas de nosas vilas e cidades énchense de grupos de amigos e de familias tamén que aproveitan para felicitarse as festas e brindar. Acabamos de escoitar na televisión de Galicia as apelacións á convivencia protagonizaron o discurso de Nadal do rei. Don Filipe lembrou o exemplo de transición para propoñer diálogo, respecto, exemplaridade e empatía como receita para construir un futuro compartido. Non faltaron as referencias ao incremento do coste da vida, o acceso da vivenda ou o exceso de tensión no debate público. Esa perspectiva histórica nos ayuda a observar que España ha experimentado una transformación sin precedentes en estas 5 décadas, que permitió consolidar las libertades democráticas, el pluralismo político, la descentralización, la apertura hacia el exterior y la prosperidad. Vivimos tiempos ciertamente exigentes. Muchos ciudadanos sienten que el aumento del coste de la vida limita sus opciones de progreso, que el acceso a la vivienda es un obstáculo para los proyectos de tantos jóvenes. Y los ciudadanos también perciben que la tensión en el debate público provoca hastío, desencanto y desafección. En este mundo convulso, donde el multilateralismo y el orden mundial están en crisis, las sociedades democráticas atravesamos una inquietante crisis de confianza. Y esta realidad afecta seriamente al ánimo de los ciudadanos y a la credibilidad de las instituciones. ¿Qué podemos hacer cada uno de nosotros para fortalecer esa convivencia? ¿Qué líneas rojas no debemos cruzar? Estoy hablando de diálogo, porque las soluciones a nuestros problemas requieren del concurso, la responsabilidad y el compromiso de todos. Estoy hablando de respeto en el lenguaje y de escucha de las opiniones ajenas. Estoy hablando de especial ejemplaridad en el desempeño del conjunto de los poderes públicos. Recordemos en esta víspera de Navidad que en democracia las ideas propias nunca pueden ser dogmas, ni las ajenas amenazas. Que avanzar consiste en dar pasos con acuerdos y renuncias, pero en una misma dirección. No correr a costa de la caída del otro. Que España es, ante todo, un proyecto compartido. Foron as palabras do rei don Filipe e, como cada noite boa, o presidente do goberno felicitou o Nadal por videoconferencia os militares españois que están desprazados no exterior. En 2025, máis de 20.000 membros das Forzas Armadas traballaron en misións humanitarias e de paz. No hai palabras, por tanto, que puedan mitigar la nostalgia del hogar. Agradecemento do presidente do goberno aos militares que pasan o Nadal lonxe da familia. Díxolles que son a mellor versión de España, contribuindo á paz e á seguridade internacional, e lembrou tamén o seu papel ante as emerxencias dentro do país. Del cariño que vuestra presencia despertaba en la ciudadanía en momentos muy críticos, como, por ejemplo, la lucha contra los devastadores incendios el pasado verano. Respondéronlle dende Oriente Medio, África a Patagonia ou Europa do Leste. Desde donde operamos y sostenemos un radar táctico de largo alcance que contribuye a la vigilancia aérea del flanco este de la OTAN. Algúns cunha misión aínda máis especial por estas datas vixiando o Mar Negro. Desde Rumanía haremos todo lo posible por facilitar el paso de la comitiva real rumbo a Poniente, hacia las casas de todos los niños españoles. E reconfortados polas mensaxes que lles chegan dende España. Celebraremos la Navidad con nuestra otra familia, la militar, sintiendo el calor y el apoyo que nos llega desde España. Un apoio que tamén lles quixo trasladar a ministra de Defensa. Lo he podido comprobar cómo estáis integrados, cómo estáis dándolo todo, cómo las poblaciones os agradecen vuestra presencia. Presidente
Certo está na diana das críticas internas no Partido Socialista despois da desfeita electoral en Extremadura. Juan Carlos Rodríguez Ibarra, expresidente desa comunidade, responsabilizábao do peor resultado histórico dos socialistas alí e di que Sánchez despreza as comunidades se pensa que só lle importan as xerais. A axenda dos políticos mingua por uns días e aínda así compiten en redes con felicitacións. Traiga quien te traiga los regalos en diciembre o también en enero, o las dos cosas, las felicites como las felicites en catalán, en gallego, en euskera, y las vivas como las vivas, sí me gustaría desearte unas felices fiestas. Inevitable ver chiscadelas tamén na do líder do PP, na de Alberto Núñez Feijóo. Una época en la que se recuerda que los malos siempre acaban perdiendo. Todos los trenes llegan en hora y acompañados de regalos. Es la Navidad y significa mucho para todos. Feliz Navidad, feliz España. Acaba o ano cos partidos diserindo os resultados das eleccións extremeñas. Ibarra, o expresidente socialista desa comunidade, culpa a Sánchez da desfeita do seu partido. Las políticas que está haciendo el gobierno de España en Extremadura no se entiende. Es un desprecio a las comunidades autónomas que debería hacérselo mirar al presidente. No confíe todo en que cuando llegue las elecciones generales los votantes van a volver. Remésense os socialistas críticos con Sánchez, entre eles o exministro Jordi Sevilla. Sí, convocar elecciones yo creo que es evidente. Pide un adianto electoral como tamén fai o PP. Los españoles quieren pasar página. A voceira dos populares no Senado anunciou que para comezos de ano pediron a comparecencia do ministro de Economía. O socio da coalición tamén lle pon deberes o Executivo. Por supuesto, no contemplo outro escenario que no sea presentar los presupuestos generales del Estado. Pero o Goberno aínda ten máis tarefas pendentes. Nuestra obligación es obligar al Partido Socialista a cumplir. O líder de Esquerra reunirase con Pedro Sánchez no mes de xaneiro. Asuntos, Alberto Núñez Feijóo remítelle a xuíza da DINA as mensaxes de WhatsApp que mantivo con Carlos Mazón. O líder do Partido Popular cumpre coa petición da xuíza que lle solicitara achegar de xeito voluntario as conversas que mantivo co expresidente da Generalitat de Valencia o día da catástrofe. Feijóo, que está citado a declarar como a testemuña o día 9 de xaneiro, solicitou facelo de forma telemática. De volta aquí en Galicia, o secretario xeral dos socialistas, José Ramón Gómez Besteiro, reivindica as persoas na súa felicitación de Nadal, unha mensaxe na que defende a escoita como punto de partida e a política útil como ferramenta para dar respostas. No vídeo tamén podemos ver un momento íntimo no que o líder socialista conversa coa súa nai. Lembra que o compromiso político nace de valores persoais. Enfermas e tocouches. E mamá, que foi? Ti non paras. Estamos todos aquí. A cea está casi feita. Xa sei, Galicia, pero no Nadal o compromiso tamén é con nós. O meu compromiso segue como o primeiro día, ben o sabes. Veña, anda, non tardes. Esteamos como esteamos, hai algo que non cambia. E cando chama a familia, lembras para que loitas cada día. Máis cousas, os desempregados finalmente non van ter que presentar a declaración da renda o ano que ven. O Goberno rectificou e non obriga ao final os parados a render contas con Facenda, que por certo leva 2 anos o Ministerio de Facenda con esa intención de que os desempregados fagan a declaración cada ano. Por segundo ano, esta proposta caeu en saco roto. Do exterior, en Ucraína, todos pendentes da resposta de Vladimir Putin ao plan de paz proposto por Volodymyr Zelensky. Logo de acordalo cos Estados Unidos, o presidente ucraíno puxo sobre a mesa un documento de 20 puntos. Nun deles, fala por primeira vez da retirada ucraína do Donbass. Hoxe cúmprense 3 anos do accidente, esas imaxes que acaban de ver precisamente, o accidente de Pedre, no que morreron 7 persoas. Viaxaban nun autobús de liña que se precipitou dende unha ponte o río Lérez, nesta parroquia do concello pontevedrés de Cerde do Cotobade. O condutor e unha pasaxeira foron rescatados con vida. No concello lugués de Sober, a Garda Civil localizou un menor buscado en Alemaña. Vivía canda súa nai no monte en condicións infrahumanas. Esta furgoneta que ven, estacionada durante días nunha pista forestal, foi o que fixo saltar as alarmas. O vehículo non tiña matrículas e tiña o teito, como ven, a luna dianteira camuflada cunha rede para evitar presuntamente ser detectado dende o aire.
Os axentes descubriron tamén unha tenda de campaña oculta no bosque da que saía fume, esta que ven nas imaxes. Dentro atoparon a muller de 28 anos e o menor. Levaban 5 meses vivindo ali nesa tenda de campaña. Ambos os dous foron trasladados ao hospital. As autoridades fixéronse cargo do cativo. Pois imos agora á cidade eterna, a Roma, porque queda pouco para que na Basílica de San Pedro comece a Misa do Galo. A primeira, por certo, presidida polo novo Papa, León XIV. Javier Romero. Si, hai un cambio con respecto a outros anos. A Misa do Galo é ás 10 da noite, non ás 7 da tarde. Será a primeira do Papa León XIV, que nestes días pediu que, ao menos no día do nacemento de Cristo, houbera paz mundial, paz en todo o mundo, polo menos durante 24 horas. Hai moita emoción entre os que hai e tamén moita expectación por ver que di durante a homilía desta súa primeira Misa do Galo. En Gaza o Nadal volve celebrarse logo de 2 anos de guerra. Entre cascallos e moito frío, os nenos son protagonistas nesta parroquia da Sagrada Familia. Pois precisamente onde os cristiáns sitúan o nacemento de Xesús, en Belén, volven os festexos despois de 2 anos. Aí teñen as imaxes. A tregua dá paso á esperanza. A vida volve á Praza do Pesebre, onde soan gaitas e tambores que achegan, finalmente, un pouco de luz logo dese conflicto. Noite especial para todos, noite de traballo, sobre todo para Papá Noel, pero non só para él, Cintia. Así é, mentras os galegos preparan a súa cea do Nadal, Papá Noel prepara os seus agasallos, hai quen tamén pasa esta noite de velada traballando. É o caso de Pablo, de José Antonio e de Enrique. Eles son do servizo de emerxencia daqui da Estrada e pasarán toda a noite aquí no seu posto de traballo velando pola nosa seguridade. Iso sí, tamén cenarán. Por cortesía do Concello contarán con vieiras, con carne, con rodaballo e ata mesmo postre, turrón. Pese a que pasarán toda a noite sen a súa familia, este equipo mantén ben vivo e ben presente o espírito natalicio. Así que nada, dende aquí, dende a Estrada, desexámosles unhas moi boas, felices festas. Felices festas. Pois felices festas tamén para eles. E moitas persoas pasan estas datas nas residencias de maiores. Son días de máis visitas a estes centros. Hoxe, por certo, recibiron a conselleira de Política Social na residencia de Vilamartín en Valdeorras. Fabiola García enxalzou o labor de todo o persoal que vela polo benestar dos nosos maiores nestes centros residenciais. Ten auténtico orgullo ter na nosa comunidade autónoma residencias como esta. Residencias onde todas as persoas maiores gozan dunha gran calidade de vida, pero sobre todo que necesitan e que teñen esos cuidados que necesitan todos os días do ano, pero sobre todo 24 horas ao día. Máis cousas, un clásico inesgotable dunha noite como esta é a imaxe da volta á casa polo Nadal. Estacións, aeroportos convértense en escenario de reencontros que, en ocasións, acaban desbordados de emoción. Que pasa no aeroporto? Vimos pasar as vacacións de Nadal. Con ganas xa, non? Sí, xa tardaba. Que tal? Vimos a pasar a noite boa e a Navidad e a ver que se pode facer. Vimos dalo e pasar a Navidad ca familia, que xa temos un poquinho de morriña, menos do frío, do demais. Xa tiñamos ganiñas de vir. Pasa que é noite boa. Mira, Sí que, ao final, o Nadal é o que máis se nota cando estás fora de casa, que é como, joder, pues... ¿Qué te pasa, mujer? Tranquila. A ilusión chega en maleta para se multiplicar na casa. Pois antes da noite boa, moitos celebraron a tarde boa. Rúas e prazas das nosas cidades e tamén das vilas énchense de xente que saíu para celebrar e brindar cos amigos e felicitarse as festas antes da cea.
rúas e prazas ateigadas de xente como estas do Casco Vello de Vigo. Todos los años repetimos y el tardeo, que ahora ya no se lleva tanto salir de noche, más bien disfrutamos por la tarde. Nos juntamos uns grupos de amigos e está ben celebralo. Tamén en Lugo e en Santiago e noutras cidades e vilas galegas celebran a Tardeboa, un momento para festexar e brindar cos amigos antes da cea de Noiteboa, que xa é un momento máis familiar. Pásase moi ben, xúntase moita xente e ao final é divertido. Rodeados de colegas, bueno, pasando un bom momento, bailando e disfrutando. Os establecementos levan días preparándose para a Tardeboa. A maioría instalan barras fora dos locais, na propia rúa. Algúns poñen altofalantes con música e outros mesmo contratan DJs. Moita festa e sempre controlando para chegar ben a cea coa familia. Por supuesto, aparte teño que facelo eu. Entonces sería un detalle que chegar en condicións, claro. Pues súper bien, como todos los años, la verdad que muy animado. Esta celebración que xurdiu na pandemia repítese cada ano en moitas cidades galegas onde xa se converteu en toda unha tradición en unha das festas máis multitudinarias do ano. A tarde bella, o que inventan. Que ninguén pase estas festas só é o obxectivo dunha cea, a do Paluso, que xa é un clásico do Nadal en Santiago de Compostela. Na Carpa da Alameda, todos sentados xa na mesa, Patricia. Pois non, pero en cuestión de 5 minutos abrirán e unhas 200 persoas van compartir aquí comida, compañía, afecto na tradicional cea do Paluso que se leva celebrándose 30 anos. O obxectivo é facerlle máis levadío o Nadal a persoas que por circunstancias non teñen onde ou con quen pasar estas festas. No menú desta cea de Noiteboa, pois o que haberá en moitas casas galegas, non falta o bacallao con coliflor ou os lagostinos. Ademais, isto non é todo, mañá tamén haberá comida de Nadal, a protagonista será a paella, pero dignos dende a familia do Paluso recalcan que a comida non é o máis importante é o cariño e a compañía. Bo Nadal a todos. E se calidade fose un lugar. Galicia Calidade. Os que máis saben de repartir ilusión confían en Coren, o especialista en produtos do Nadal. Coren, o sabor da ilusión. Imos cos deportes, son tempos de felicitar as festas e os clubs galegos de fútbol non queren quedar atrás. O Celta recupera para esta ocasión un xogo popular, o chinchimoni. Xa saben, que en adiviña a cantidade de moedas que os participantes teñen nas mans, pois non paga cea. Saca la mano, que si no intercambias ahí. Mira cómo la pone. Se te van a quedar las 3, ¿eh? 3. Te la va a liar, ¿eh? Buah, tiene 0, fijo. 4. No. A ver. Y tienes 1. Hostia, el puma, chaval. Bueno, ya sabes, a pagar ahora. Javi, no cocido del bueno, cocidito. E o deporte tamén quixo felicitar estas festas mesturando dúas xeneracións de afeccionados. A imaxe dun avó que recolle o seu neto para ver xogar o equipo, un avó que coñeceu o Depor, campeón de Liga en Primeira, da Copa, da Supercopa de España, e un neto que o viu xogar por primeira vez en Primeira Federación e celebrou o seu regreso ao fútbol profesional. De aí a pregunta: pódese crer nalgo que non viches? Os que máis saben de repartir ilusión confían en Coren, o especialista en produtos do Nadal. Coren, o sabor da ilusión. E ollo, non marchen, descubrimos o segredo mellor guardado do Nadal, o paradoiro de Papá Noel. Resulta que o Departamento de Seguridade Nacional dos Estados Unidos, isto non é broma, dispuxo dunha ferramenta que nos permite facerlle o seguimento vía satélite da súa viaxe, repartindo agasallos por todo o mundo. Nenos, nenas, ven chegando o tempo para ir para a cama, así que lembrade de deixarlle algo de picar a Santa Claus e a Rudolf, tampouco llevan mal. Uns polvoróns, un vaso de leite para baixalos, mellor uns percebes, calquera cousa que teñades por aí, vale? Bo Nadal a todos, sexan felices e ata mañá. Chao.